Galicia despide un mes de marzo cálido con temperaturas medias 0,44 graus por riba dos valores habituais para a serie histórica. O informe climatolóxico elaborado por Meteo Galicia subliña as frecuentes situacións anticiclónicas que se viviron no consunto da comunidade nas últimas tres semanas, con temperaturas diurnas elevadas, pero tamén mínimas baixas. O mes de marzo que acaba de rematar caracterizouse en Galicia por ser un período cálido pero normal en canto a chuvias registradas. Esta é a principal conclusión do informe climatolóxico elaborado por Meteo Galicia, no que se comparan os registros de temperatura e chuvia do mes pasado co período histórico de referencia 1961-2019. Así, marzo caracterizouse por presentar unhas temperaturas máis elevadas do habitual no consunto da comunidade, cunha anomalía de 0,44 graus con respecto a valores medios históricos. En todo caso, non hai que remontarse moi lonxe para topar un precedente máis cálido, xa que en marzo de 2017 os termómetros registraron un valor medio de 0,62 graus por riba do normal. A explicación a estes datos hai que buscaran as sucesivas situacións anticiclónicas que viviu a comunidade nas últimas tres semanas, con máximas moi elevadas durante o día e temperaturas mínimas baixas, que se registraban especialmente na França nocturna. De feito, un dos aspectos que se resaltan no informe de Meteo Galicia é a gran oscilación térmica, entre os valores máximos e mínimos registrados durante a segunda quincena do mes. A situación de calor foi generalizada en toda Galicia, ainda que destacan situacións como a da comarca do Ribeiro, onde se registraron as temperaturas máximas máis elevadas da comunidade cun valor medio próximos 21 graus, ou no extremo contrario de Manzaneda e Pena Trevinca, cunha cun temperatura máxima media de 7 graus. Polo que respeta a precipitacións, a situación foi bastante acordo esperado. Segundo a caracterización que se recolle no informe en marzo foi un mes normal dende o punto de vista, aínda que coa particularidade de que o número de días de chuvia estivo por debaixo do normal. Os datos de Meteo Galicia apuntan que se recolleu un 12% menos de auga do habitual atendendo o período histórico de referencia. A calidez do pasado mes de marzo e a situación de normalidade en canto a precipitacións contrasta cos datos registrados nesta mesma época o ano pasado. De feito, en marzo de 2018 caracterizouse por ser o máis frío da serie histórica dende o punto de vista de temperaturas máximas e o segundo máis súmido.